A veciñanza da Fonsagrada coñecía hoxe o Centro de Atención a Maiores que a Deputación prevé poñer en funcionamento no prazo dun mes. Falta sí que fai moita. Aquí somos todos maiores, aquí e noutros sitios, pero bueno, aquí moito. Entonces, pois mira, de estar no pueblo a ter que marcharse a outros lados, cambia moito. O presidente da institución provincial acompañounos nun percorrido polas instalacións que se converterán no fogar de 28 persoas. Porque iso é importante realmente, que a xente se sinta cómoda, que se sinta integrada, que se sinta ben. É un día de alegría e de ledicia para mí, acercar a esta zona do rural, da alta montaña de Lugo, da Fonsagrada, pois un servicio público cerca da xente, que non teña que desplazarse lonxe dos seus fogares. O edificio de 3 pisos e soto ten 2.000 metros cadrados de superficie. O presuposto para a súa construción e dotación para mobiliario e equipamento supera os 2.300.000 euros. Quero agradecer ao presidente actual polo esforzo que fixo nestes poucos meses que leva na presidencia, por dotarnos, por terminar de equipar este edificio. Na xornada de portas abertas participaron tamén o deputado de Promoción Económica e Social e os rexedores de Ribeiras de Piquín, Navia de Suarna e Negueira de Muñiz. Estas cousas sempre dan servicio a toda a comarca, non? A xente de Negueira, xente de Ribeira de Piquín, xente de Navia, xente que cando teña unha plaza aquí libre, pois poderá vir aquí. E se non tendría que irse a sitios moito máis lonxanos de fora da súa ubicación natural. A residencia da Fonsagrada supoñerá a creación de 25 empregos na zona. A súa apertura amplía a rede de protección social da Deputación ao sumarse ás de Trabada, Pol e Ribadeo. Gustoume, pero muchísimo, muchísimo. Nunca pensei que era unha residencia así guapa. E espero que seamos unha familia unida como sempre. O orzamento deste ano da institución provincial destina 9 millóns de euros aos centros de maiores da provincia, incluída a posta en marcha dos da Fonsagrada, Castroverde e Pedrafita e a dotación de equipamento dos de Meira e Ribas de Sil. O presidente da Deputación aproveitou a viaxe a Fonsagrada para visitar a Casa Consistorial e asinar no libro de ouro do Concello. Como presidente da Deputación de Lugo, un lugar que marca a entrada en Galicia do camiño primitivo e que complementa un concello de moita riqueza natural, arquitectónica e cultural.